Tiri. Sarandonga, domingo no Porto. Sarandonga, un arroz con bacallao. Sarandonga, oi, chiquití. Espera aí. Tarari, tarari. Ja, ja, veña, home. Son máis artista que os do sur. Dime que sí, son do sur de Galicia, non? Son do norte. Pero tamén ando por aí por todas partes. Moi bons días, familia. Taratata, taratata. Non sei que me pasa, que cada vez que cociño bacallao, saime esta canción aquí no miolo. Bum, bum, bum. É unha reminiscencia. Moito me gustaba a min saltar como se fora un sevillaniño. Pacapá! E a ti que? Gústache bailar? Se non che gusta bailar, gústache o bacallao 100%. Xo sei eu, ó. Mira, hoxe que teño unha chea de receitas de bacallao feitas, pero unha chea de receitas feitas, vamos facer algo máis tranquiliño, vale? Máis suave. Por qué? Porque imos facer un bacallao á miña maneira. Non vou coller ningún libro e vou pensar, a ver, os portugueses que teñen centos e centos de receitas de bacallao, moi boas, por certo, como fan isto? Ao final, o bacallao pega con todo. Así que hoxe, bacallao con chourizo e grelos. Ollo piollo, non pode ser máis galego, máis do estache bo. Así que o que comezamos é, como sempre, dando os bons días, as gracias por estar aí, como non, e, por suposto, empezamos cos ingredientes. Mirade, un chisco de caldo de peixe, sempre afiando neses sabores e xuntando todo para que baile despois no noso padal. Un pouco de fariña, o que imos rebozar este auténtico bacallao, vale? Un bacallao a punto de sal espectacular. Mirade que toriños, tan bonitos. Temos por aquí tamén uns chícharos, temos algo de ceboliña fresca, temos tamén por aquí os chourizos, allo, tomate, que ven en lata xa deste pelao, que xa vos dixen moitas veces que vai moi ben para receitas, e, por suposto, hoxe non grelos, unha amada de navizas que é o que encontrei e molan moitísimo. Empezamos a cociñar. Vaya receitón de bacallao o estache bo. Hoxe sí que temos tal. Moi bons días, Lidia. Bons días, Iván. Que tal, como estás? Moi ben. De chalequiño, vesme hoxe, formal, son moi formal, eu. Encántame os chalecos. Ah, sí? A mí non. Os xeseis en marcas, de verdad, a min encántame. Pero mira unha cousa, meus colegas dicíame moitas veces, pero deixa de puñer chalecos, ó. E a min sempre, con camisiñas de manga corta, con camisiñas de manga longa, dame igual. Sen camisa, cando tiña un corpo así moi esbelto, eu iba sen camisa, cun chaleco por aí, cun vaqueiro que tiña que puxen, polo menos, nas últimas, dos 16 aos 24, era o pantalón de ir de festa. Sempre iba co mesmo, daba igual, porque a xente mirábame os ollos a min, entendes? Mirábame os ollos, que era máis guapo. Como ligaba eu, amiga? Como ligaba eu, con chaleco e sin chaleco? Sí ou non? Ai, non sei. Bueno, se cho Comigo non. Eu sempre digo a verdad, como hoxe. Hoxe temos un auténtico receitón. Dicíalles a xente na casa que o bacallao casi pega con todo. É un peixe que está moi bo, que se sabemos desalgar tamén é unha maravilla, porque xa sabemos moitas veces o que falamos desas 48 horas ou 36, depende do grosor, e pódese tamén empregar nas migas ou en cosa, pero que agora nos supermercados encontramos moitas veces ese bacallao o punto de sal. Por lo tanto, xa se nos acabou o tema de ese me quedou fora da neveira, ese teño que cada 6 horas, cada 8, cada tal. Bueno, hai xente que ten o toque perfecto collido, ese bacallao tamén ten un puntazo, vale, so desalgamos ben, pero este a punto de sal quítache de repente dunha traballada e falo nun segundo. Sí. Nun segundo para calquer comida, vale? Así que o que empezamos nós é a coller unha tarteiriña, porque hoxe imos facer como unha salsiña de tomate. É dicir, vou meter un rustridiño de un par de verduras con ese chourizo, algo de tomate e despois hoxe que dixen grelos, porque na miña cabeza cando empecé a escribir como os poetas, vale, eu empezo a escribir unha receita, empezo pim pam, e puxen grelos, pero encontrei navizas, dame igual, valen navizas tamén. Veña, vamos poñer un poquichiño de lume a esta tarteira e de repente dirás ti, home, a naviza cun bacallao normalmente non se come, pero ten que pegar ben, non? Se metemos unha escaldada, porque non é moi típica aquí, non? Ti comes navizas cun bacallao? Sí. Sorpréndeme, cada día sorpréndeme máis. Eu creo unha cousa, Lidia, dime a verdad. Eu nunca fun normal. Gústache levarme a contraria, di a verdad. A min gústame sempre levar a contraria. Vale, entonces aí está, porque eu se máis que levar a contraria, gústame levar a razón. Vale, bueno, non, eso xa sabemos todos tamén, que che gusta levar a razón, pero como sabes moito, eu, sabes o que me toca a min? Non saber un pouco máis de nutrición para buscarche a hora. Xa sei eu.
No, senón- porque quedo así sempre abraiado do todo o que sabes, é Non, é verdad. broma. De feito, non, sí que, ademais, creo que é bastante interesante o que estamos a facer no Estachebo de falar de receitas do día a día, de receitas sinxelas, pero tamén a dar ese toque, moitas veces nutricional, que eu non sei, e que a xente na casa non sabe, e tamén afiar e buscar un pouco as necesidades de cada un, vale? Bueno, nesto temos un pouco de aceitiño, baixamos un pouco o lume e vou collendo nos allos. Imos facer un pequeno rustrido de verdura inicial para despois botarlle o chourizo. Hoxe sería unha receita que ben podría ir cun pouco de pemento en pó. Pero como teño pemento no chourizo, dixen, hoxe non lle boto nada, xa vai ter sabor bastante, xa vai ter graxa do propio chourizo, e isto, como sempre, se temos un chourizo de boa calidad, moitísimo mellor. Os chourizos de Massimina eran os mellores. Sempre digo, a miña aboa, ollo, que os chourizos teñen de todo. Na mesma matanza, pero depende, en cada ano, non salían os chourizos sempre igual. Da mesma mao. Sí, sí. Primeiro pola carne do cocho, a graxa, a temperatura de como se curaron. Hai moitísima cousa aí. Bueno, vamos a meterlle un pouquichiño a este allo de Sabes como velocidade me e gustan damos. moito a mí as navizas? A naviza é unha verdura que na miña casa comíanse moito. Sí. Gústame moito con cogomelos. Ole. Bueno, entonces Con sí que rustrido de cebola e cogomelos e canaviza. Pois, digoche que non a comín na vida con cogomelos as navizas. Igual neso soy bastante clásico. E válame con todo, porque... Pemento doce por enriba, sabes? Ten boa pinta, como que non, claro que sí. Un pouco de allo? Sí. Sí, perfecto. É que naviza allo vai increíblemente ben. De feito, eu recordo en Portugal empregan bastante unha gornición para as carnes e tal, se vas aí por sitios de espinaca cun pouco de nata e allo, e sempre me gustou, pero que a naviza queda moi ben, pega exactamente igual. Por eso hoxe, buscando tamén nesta verdura de proximidade que temos moitas veces e que encontramos, o que vos dixen, iba buscando grelos ou cualquier cosa, e se tivera unha acelga vermella tamén me valería, daríame absolutamente igual. Mira, isto ímolo laminar un chisquiño, así desta maneira, viches que hoxe non destrocei tanto, non o machaquei, porque encántame moitas veces tamén encontrar ese allo. O allo, pa min, se non se queima, é algo que sempre me quero encontrar na boca cando este medio confeitado, de verdad, Así que isto Non por a aquí... quen te bique, claro. Bueno, depende, se o comes cru, sí que é moito máis duro, Sí, pero sí, se non o comes cru, vale, diferente, de verdad que é diferente. Mira, cuidado, eso sí, agora ca temperatura. Moitas veces eu, que teño estos trucos que vos digo na casa, se vexo que isto se vai ir moi rápido a dourar, o que boto é un pouquichiño de caldo que teño aí. Valería auga, valería viño, valería calquer cousa, pero neste caso voulle botar directamente iso. E mirade, porque eu teño aquí unha cousa, é increíble. A miña tarteira, eu xa dixo outro día, eu creo que bailo tanto que isto foise botando para un lado, porque vaise para aí, mira como se quere ir para aí. Aí, bótate para este lado, ti tranquilo. Mirade, aquí o que fago é quitarlle a primeira capiña a isto. Así que navizas e cogumelos. Con que máis valería a naviza? A ver, saca aí, que ti tes máis ideas moitas veces que a mí. A veces as cabezas pensan diferente. Un revolto con ovos e No xamón, revolto con por ovo é exemplo. maravilloso. Ou con unhas gambas, verdad? Que nin sen xamón. Con gambas. Uns lagostinos ou tal tamén valería perfectamente. En tortilla. Bueno, as tortillas paisanas, cando lle botamos, escoitade isto é unha cousa que me gusta. A tortilla hai moito na casa. Con cebola sin cebola. Eu non digo con cebola sin cebola. Con pemento sin pemento. Con cenoria ou sin cenoria. Entendes? O sea, eso é para todos os gustos. Sabes Veña. como me gusta tamén? Non sei como lle chamabas ti ese corte que envolvías a folla, sabes? Que envolves e cortas así. Sifonade, fiño, chámese, esa. sí. Con ese corte tamén me gustan así, simplemente con cebola, así a lume baixo. Maravilla, vale. Sin ferver, sí, directamente. Como encebolada, sí, directamente Sí. para que a propia auga se faga. Tamén me gusta. Sabes o que pasa? Pasa moito nas casas ídelo saber, sobre todo co grelo tamén. E canaviza un pouco menos, pero ten un pouco de amarguexo, non? Un sabor que na nosa casa gustanos moito, que ao galego só lle gusta. Pero hai xente que non come por primeira vez e di, buf, eso como vai? Bueno, O sea, o grelo ainda ten un pouco máis amargo que a naviza. non, bastante máis, pero a naviza ainda ten ese pouquiño, non? Entonces, hoxe que vou facer é escaldalas un pouquichiño, vale? Ao final, depende do tempo que as escaldes. De feito, cando hai tamén, isto pasa na miña casa moito, cando hai, por exemplo, excedente de naviza ou de grelo, para conxelar, eu escaldo as primeiro. Sí. Entonces, ocúpame moito menos no conxelador, que isto é unha cousa que na casa a xente que non faga, hai moita xente que xa o fai, pero ocupa moitísimo menos e de repente te xa
as bolsiñas en paquetiños, eu collo, escaldo, unha amada deles, unha boa amada, escaldo, vou coño en paquetes e despois teño, hoxe que como, un revolto, pillo o paquetiño individual e pa dentro. Eso tamén é unha especie de batch cooking, vale? Tes todo na cabeza. Escaldar serve para inactivar as enzimas que se encargan de deteriorar o alimento. Tamén. E tamén preserva a cor, non? As propiedades organolépticas, axuda a iso. Eso es. Pero tamén axuda a paralizar este proceso de descomposición do alimento. Vale, ten sentido, ten unha primeira cocción, vale? Ao final, cando falamos de escaldar, pode ser de entre 30 e 2 minutos, vale? Hai que ver, e sobre todo... 30 segundos. E nada máis, exactamente, 30 segundos, claro, senón xa están cocidas demais. Pero sí que hai unha cousa que me gusta moito a min, que é o que che dicía, ademais que agora non o sabía, de que ocupa menos, de que xa o temos a punto de caramelo para meter nunha... quitalle tamén ese amarguexo que hai xente que di, ai, non me gusta. O grelo, agora xa ven moito tamén en... como se chama? En lata. Sí. Está boísmo. Practiquísimo. Cando está fora da temporada... Exactamente. É un recurso rapidísimo. Exactamente. Vale, un chisquiño de caldo aquí con esta sal que lle botamos e aquí empeza a facerse todo porque non te quero botar máis graxa. Por qué? Porque aquí agora ven o chourizo. Vale, que é unha cousa importante. Escólleme o chourizo por aquí. A ver, chourizo sempre ben lavadiño. Aí, despois a teima, se sabes un pouco de onde ven o chourizo, pel sen pel, bueno, eu non lle solo quitar a pel aquí aos chourizos. Por qué? Porque é finísima e porque estes lavos ben e xa está preparada para comer. Hai algún que ven cunha codia, cunha tripa super gorda ou como o fuet, por exemplo, que ven así, esa non a como, non? Pero a que ven así, coma perfectamente. En este caso, para que quede ben, vou facer así unhas rebandiñas. E isto é o que vos dicía, que vai xogar neste momento ca graxa deste rustrido xunto tamén con ese pemento en pó que non llevamos a botar, pero que vai levar aquí. Así que mirade, pouco máis tes que saber na casa para saber que esta receita non vai fallar nin de coña. Por qué? Bacallao, gustanos a case todos. Chourizo. Non coñezo a ninguén que non lle guste o chourizo. De feito, Lidia, que di que non come carne cando apagamos as cámaras, dalle o chourizo que flipas. Sí que como carne, digo que non é o meu plato preferido. Non o que máis comes. Bueno, pero eso tamén é algo bo, porque nos tempos que corren hai moita xente que moitas veces só sabía comer con carne patacas fritas. Pasaba o meu cuñado. Cando empezou a comer na casa tal, faz unhas cousas máis raras. Eu, home, raro non, pero comer patacas fritas e bistés que me gustan, está ben, pero todos os días eu cánsome, É verdad que... Un bistec, por exemplo, non é unha elaboración que eu desfrutaría. Que ti disfrutarías, vale. No. Sí. Bueno, claro, pero a min os bistecs sí que me gustan, De feito, gustame empanados, gustame dunha cousa, dunha forma, pero sí que entendo que se comes todos os días o mesmo, xa non ten moito sentido. Nin os leós comen todos os días o mesmo, que andan cazando o que poden. Falando dos leós, isto non ten nada que ver ca cociña. Non ten nada que nada que ver ca cociña, pero vai vos gustar o que vos vou dicir. O outro día estaba vendo un documental, son moito de documentales, sempre me gustaron. Sempre me gustaron. Era do jaguar, que non sei como se dice en galego, jaguar ou xaguar, será xaguar, non sei. Vale. Era o tema que de vez en cando el iba a cazar, e imagínate que falla. Fallas hoxe, vas perdendo enerxía, non comiche. Tes fame. O outro día volves a fallar, tes máis fame. E parece ser que o animaliño o felino, vai collendo cada vez técnicas de caza diferentes porque xa non ten forza, por exemplo, para ir por un cervatillo, por exemplo, xa non corre. Entón, métese no río e come serpes, anacondas, caimáns, cocodrilos, absolutamente de todo, dalle igual. O sea, se leva 15 días sen comer, ainda é máis listo. Home, a fame agudiza o inxenio, non? Que licuá! Pero aquí no está chevo, non pasamos fame, sempre estamos facendo das nosas cousas. Pero somos inxeniosos igual, ainda sin fame. Ainda sin fame, imagínate se pasáramos un pouco de fame. Mira, vale, agora, outro dos trucos desta receita que vos vai encantar e que vai ser, como sempre, xa falamos moitas veces, Lidia máis eu, do tema das conservas e das cousas enlatadas. Moitas veces non temos un tomate de calidad, pero debemos saber que moitas veces o propio tomate que ven nunha latiña e que ven así xa se puxo no seu momento de maduración e xa se acordou. Por lo tanto, que non teño un tomate e non me dou tempo ir á compra, teño un par de latas que ademais teñen unha periodicidade de, sei, un ano, poden aguantar e valen perfectamente. Neste caso, eu vou empregar istes desta maneira, mirade, co seu xugo con todo que estaban aí e vou nos triturar. Poderíamos perfectamente darlle unhas cacholadas co coitelo, vale? E facer uns anacos, pero neste caso quero que xa ten anaco desa cebola, dese allo, e hoxe quero que a salsa sea bastante natural, pero que non teña tropezos, vale? E ten unha peculiaridade do tomate, que sabes que o tomate é coñecido o seu antioxidante o licopeno,
pois multiplica poder antioxidante cando cociñamos. O sea, normalmente é ao revés. Isto dixéchelo xa, Sí. sí, pero como é que o licopeno, cando se licopeno cociña, aumenta. o seu poder antioxidante, que normalmente sempre é o contrario. O que é cociñado tende a perder, pois co licopeno pasa ao contrario, é curioso. Vale. Sí, porque normalmente sempre dicimos, canto menos cocción, mellor. En este caso, Sí. cociñalo está ben. Bueno. Mirade, tan sinxelo como unha batida. Algúnha semente que quede por aí tampouco pasa nada, pero con esta rústida que acabamos de meter xa está tamén todo feito. E agora, movemos un segundiño de nada. Mirade, isto por aquí. Este chouriciño que xa, mirade isto. Mirade a maxia do pemento que vos dixen. Aquí está. Maravilloso. Vale, aquí, así, eso é. O rustridiño a puntiño. E agora o que queremos é un pouco sacarlle esa humidade ao tomate. O tomate polo de agora non lle vamos a botar a este rustrido, non lle vamos a botar o caldo. Pero despois, con o noso bacallao, con nosas cosas, sí que lle botaremos algo. Polo tanto, mirad o que facemos agora. Tomatiño todo por aquí. Eso é. Un chisquiño para aproveitar. Isto na miña casa sempre foi. Inda que non lle bote moito caldo, algo para aproveitar sempre. Aquí non se tira nada. E así, todo para dentro. Vale, temos unha salsa de tomate. Nun minuto, que agora en 10 minutos empeza a ruxir un pouco e sacamos e deshidratamos de todo. Mirade, aquí. Isto, hai algún que xo comía así. Eu o primeiro. Xo dixen, pero ahora imagínate o que imos facer. Un chisquiño de bacallao, vale? E eses grelos que imos escaldar nun segundo. Vaya maravilla, vale. Eso por aquí. Polo tanto, como temos que escaldar, subimos un pouco o lume, o primeiro que fago é coller este cunquiño e botarlle auga para aquí. Veña. Como vos dixen, o grelo está limpo, está lavadiño. E o que imos facer é metelo aquí máis ou menos 2 minutos para que despois acabades a facer na tarteira. Polo tanto, algo de auga aquí, evidentemente. Non precisamos moita porque sabedes non como as espinacas, pero pronto menguan. E o que facemos é botarlle un pouco de lume e que se poña isto a ferver. Veña, pa dentro tamén. De feito, isto vai facer que despois controlemos bastante a cocción e o que vos digo, se a alguén non lle gusta moito ese pouco amarguexo que pode ter, quitámoslle un puntiño desta maneira. Vale, e por outro lado, o que imos facer é coller, aquí está, eso aí, e imos facer o seguinte, que é darlle un toqueciño de nada ao noso bacallao enfariñado. Neste caso, que igual me preguntades, estamos acostumados, aunque aquí no está chebo xa empezamos a cambiar moitas cousas, estamos acostumados a enfariñar con fariña de trigo, pero isto é fariña de maíz, de millo, vale? O almidón de toda a vida, polo tanto, celíacos xa podemos comer calquer cousa, e valería a de garabanzo tamén. Que pasa que a de garabanzo hoxe é porque non a emprego moitas veces pros guisos? Porque non controlo ben, gustame moito para a fritura e comer directamente, pero pro guiso non me gusta tanto, porque humedece un pouco e cuartea. É como que despois cuartea un pouco. Non queda tan bonita, vale igual, Vale igual, pero non queda tan bonita. Por lo tanto, aquí, un chisquiño de sal, controlando tamén que ahora botamos ese pouco de tomate e aquí un pouco de aceite para xa veredes agora que facer esa pequena rustrida do bacallao. Co bacallao, vale, imos facer esa película de fariña que como unha especie de tempura se fritimos ben, non precisamos, moitas veces hablamos de fritir, non precisamos moitísimo aceite e tiramos pa diante. Eso ten lume. A ver, lume a cachón. Aí che vai, que se vayan quentando. Mirade, o que facemos é o seguinte. Vou cortar, cóxeme unha táboa branca que teño aí. Xa verdes que rápido montamos. Mentras aquelo ferve, eso é, mil grazas. Aquí o tes. Mira que lombos hoxe de bacallao. Mirade por aquí. Mamaíña do ceo, Mirade que toradiña. E o que vou facer é, ten por aquí unha forma, cortamos. Ese vai así, e este vai ir así. Mirade que cousa tan chula. Isto nun Michelin destes, que moitas falamos del. Póñenche nun prato. Isto, a puntinho de caramelo, 5 minutos, enfornado ou a vapor, que yo ten un forno tal, ou directamente confeitado, que xa fixemos. Tíraslle un pouco desa salsa de tomate con chourizo, allo e ceboliña,
boom, e se vos unha berza, neste caso, nós igual poñemos a naviza deshidratada, non? Eso, é quilicua. Con emulsión de... Con emulsión de... Aí, che me gusta a min, como te... De chícharo bagua. Váleme. Broma. Valería, non, Valería, está ben, Mira, é unha forma de comer. Eu cando falo desos sitios, a mí gústame moito ir, pero son experiencias, son experiencias de feito, un pouco a mí diferentes. gústame máis que me regalen experiencias, sempre. Vale, o sea, eres das que... Vale, pois É un mira. agasallo que nunca falla comigo, digo, a xente que me coñece xa o sabe, pero fago público, regalademe comer en algún sitio, feliz. Vale, acertade sempre. eso igual ten retranca, porque dixen yo outro día, teño que un día comprarche algo e tal, e agora xa me está dicindo o que quere. Eu iba a comprar uns calcetís, unha cousa así, tamén me valen. unhas brajas, Cousas calquer prácticas. Miña nai facía sempre así, un calcetís, un pixama... A min cousas que sexan prácticas ou experiencias, pero Bueno. cousas para adornar, non me agasalles. Vale, perfecto. Mira, aquí temos un auténtico bacallao. E agora, con isto que se empeza a quecer, mira o que vou facer. Como isto pode tal, vou cambiar esta para aquí. Facemos unha cousa tal que así. Esta vai aquí disminuindo e esta ven para aquí para que colla un poquinho máis de lume, senón non quera aviar. Porque agora, o único que temos que facer nós é ir selando isto. Polo tanto, limpo o coitelo por aquí, facemos unha cousa, está a punto de sal, non o tocamos. Moitas veces falamos da salmoira, dunha cousa de outra, nin o tocamos. Isto que se poña no seu sitio, eu o que fago é, sempre, co tema da fariña, vale? O mínimo imprescindible, pero que leve. Entón, facemos algo así, unhas chaparretas como a case sempre, e polo lado da pel, e que se empeza a facer. E aquí, tan sinxelo como a isto. Imos facendo por tandas, para que non baixe temperatura, selando un pouquichiño, tamén me vai a axudar despois a que un pouco de caldo aquelo sele perfectamente, e así, chaparretiña pa di e pa diante. Listo. Así que nada, deixademe aquí, facendo un pouco esta historia de barnizar ca farilla de millo para os celíacos e para a xente que quera, que non tes que ser celíaco para comer un pouco de farilla de millo e non empregar a de trigo. E nun chisquilichasqui, con esa salsa reducidiña, ca auga fervendo para escaldar as navizas, e con isto xa pasado, seguimos ca receita. Veña que vamos! Díxeno antes, e vou volver a dicilo agora, Isto comía eu así, cun chisco de pan, facía un bocadillo. Home, non, claro, tamén. Un bocadillo de cebola con allo, tomate. Mira como reduciu o tomate. Mira que salsiña temos aquí xa. Maravilla! E non sabedes como cheira ese chourizo. Veña, aquí, auga fervendo. Sí. Auga fervendo. Collemos unha destas e fago algo tal que así. Estes naviños por aquí pa un caldo. E estes fago así. Cortamos, movemos un pouco na nosa, parece o potaxe da bruxavería. Acuérdate da bruxavería? É da miña quinta. Sí, non sei. Bruxavería, os da miña quinta saben do que falo. Hai algún que non ten nin idea. Aquí o musculito o David, que é un rapaciño novo, non sabe do que falo. Veña, aí che vai. Afundimos un pouco eses greliños aí, sen sal, sen nada, que xa van coller agora todo. Que volva a ferver, un anaco de nada. Veña, que volva a coller o seu puntazo. Xa verás, 2 temos minutos. navizas, poderíamos ter grelos, a nivel nutricional, navizas e grelos son moi semellantes. Son semellantes, pero claro. hai pequeniñas diferencias. Contame, mentras vou botando un pouco de líquido aquí xa, dalle. Bueno, antes de nada, falei nun programa, non sei se lembrades, que decía que si Popeye fose galego tomaría grelos, non tomaría espinaca. Recordo iso. Os grelos son moi ricos en calcio, case igual que o leite. Vale. Quer dicir que unha cantidade nada despreciable de ferro, vale? Por eso que pensemos que o calcio non só está nos lácteos, sino que as verduras de folla normalmente son ricas en calcios. Temos aquí unha boa representación cos grelos Non sabía, pensei que ibas a falar do ferro. Ainda ten máis calcio que ferro, o sea, é máis representativo o Vale, pero calcio que o ferro. ten máis ferro que unha espinaca. Ten un pouco máis de ferro que unha espinaca, pero Entón, bueno, sí que é pa Popeye, claro, é Popeye galego, tes toda a razón, semellante. claro, é que estaba intentando recordar iso. Collemos chícharos tamén por aquí. Entón, sí, contame. Non sei se sabes que, bueno, se sabedes que pertence á mesma familia que o brócoli, a coliflor, as coles. É un crucífera. Sí. Ah, vale. Brassicae, creo que se chama a familia. Vale. Por iso, falei algunha vez dos glicosinolatos, non sei se lembras, que era un composto azufrado, falábamos do azufre. Do azufre, sí, do repolo e da coliflor. Exacto. Sí, que me acordo. Son compostos azufrados. Sí. Que teñen, ademais, están estudados na prevención do cancro.
Vale. Pois están presentes máis no grelo que na naviza, porque parece ser que estes glicosinolatos protexen o grelo fronte a fungos, fronte a insectos, Esa e como o aos seu- humanos fronte ao cancro. O seu propio insecticida, logo. Claro. A As navizas naturaleza teñen un increíble. pouco menos que o grelos de glicosinolatos. Vale. Igualmente, as navizas teñen máis compostos fenólicos, que son antioxidantes, que son 100% interesantes tamén, Entonces, escoita, calcio, ferro, glicosinolatos. Antioxidantes, compostos azufrados. Craminalíbidias. Non, esa moito me gusta No, esa palabra. non inventes. E tamén ten o que dixeche ahora o de último? Que non sei que Antioxidantes. compostos... Pero como, que nome sí, lle chamas? compostos fenólicos. Fenólicos. Vale. Mima, que teño que meter moita cousa na chicharra aquí, Que pasa? Que parte destes compostos beneficiosos quedan na auga de cocción. Entón, podemos facer dúas cousas. Sí? Podemos facelos ao vapor para conservalos, Vale. ou aproveitar esta auga de cocción para despois facer pois un arroz, É que é o que che vou dicir, isto podes agora poñer como caldo de verduras despois perfectamente. Mira o que vou facer eu rapidamente para que se non se nos pase. Isto está escaldado, amigos, Esa planta maravillosa da que acaba de falar a nosa compañeira, isto non queima, e se queima é un segundo de nada. Ese pouco caldiño que ten xa ven para aquí, mirade, eso é, e aquí o que fago eu é sacar para esta historia. Mirade, isto para aquí, estos chícharos que van de últimos. Teño fervendo, isto xa podemos apagar. Teño fervendo ese chourizo dar con un pouco de caldo de peixe, vale? Que é o único que nos faltaba agora un pouco por tratar. E agora, o que fago é, mirade como colleron. Quedaron en prácticamente nada, non? Pois isto, movo pa aquí, eso é, ímolo mover agora. Vichedes que ainda ten textura, vale? Esta pouca auga que ten, xa me está dicindo a nosa nutricionista, a nosa Lidia, que é importantísima e maravillosa, polo tanto, non vou a escorrer máis. Isto, de feito, se quero buscar un pouco máis de líquido, vou botar daí, vale? Imos abrindo un pouquichiño, xa veredes, aquí, un par de garfos, perfectamente. Facemos así, imos traballando neso. Mirade co que fixen agora e darlle ese toque. Moitas veces a xente di, bueno, que vas facer? Vas comer os talos? Sí, claro. Como que non se comen os talos dunha verdura? Igual que comes da leituga, Vale, aquí, fervendo, baixamos un pouco ese lume. Agora en 3-4 minutos máis, isto vaise facer ao mesmo tempo que precisa, vale, o noso bacallao. Mirade que bacallao fermoso temos por aquí. Quero baixar un pouco de lume, eso é, e que se vaya metendo, non queimarse, Mirade que cousa bonita imos a facer agora, hoxe nós. Estes cachiños máis pequenos que teño aí, o que vou facer con elos é botalos de últimos, no último minutiño de todo. Por qué? Porque os gordiños precisan un pouco máis. Eso é, así, este tamén por aquí. Mirade, non che fai a boca auga? Totalmente. Para. Mira que cousa tan sinxela, vale? Agora queremos que reduza un anaquiño. E o que podemos facer directamente eses chícharos que en 3-4 minutos tamén se fan, o que fago é, mirade, un pouco así. Imos xogando. E agora, nese minuto máis que van fervendo, bueno, chícharos e navizas. A peña vai flipar. A peña vai dicir, pero este tuleou. Como está? Pois que vale todo. E se fora a Lidia botaballe uns cogumelos. Sí. Si ou non? E ben lle valían por aquí. Vale, eses chícharos tamén nos valen. Estes cachiños que xa nos veñen agora para facer no último momento, e xa vedes, guiso feito. Reducimos agora un par de minutos que se acaba de facer absolutamente todo aquí. Xa sabedes como facemos nos tachebó. Cantamos la nana e nada. Chisquilichasqui e a zampar. Vaya pratazo hoxe, Hoxe cociñamos guiso de bacallao e chourizo con navizas. Comezamos picando os dentes de allo e as ceboliñas para rustrir cun chisco de aceite. E de seguido, engadirlle as rebandas de chourizo, torrar un par de minutos máis e incorporar os tomates triturados, deixando reducir o conxunto. Mentres, cortamos o bacallao en anacos para enfariñar con almidón de millo e durar nunha tixola, ao mesmo tempo que poñemos auga a ferver para escaldar as navizas, quitando así o seu amargor. Co rustrido no punto perfecto, engadimos o caldo, as navizas, xunto cos anacos de bacallao e os chícharos, cociñando uns minutos máis, que aproveitaremos para cortar unhas rebandas de pan e comezar a papar. Ai, Dios mío, querido, vaya receta de bacallao, Esta sí que é do Estachebó e só do Estachebó. A copiar a xente. Mirade, un chourizo, un allo e unha ceboliña para facer un rustrido, un pouco de tomate e despois escaldas unhas navizas, uns chícharos e un pouco de bacallao ao punto de sal e guisazo do Estachebó. Boísimo. Auriño! Eso é unha auténtica maravilla.